Punto noveno. Moción de Betanzos Novo sobre a rexeneración dos ríos Mendo e Mandeo. Portavoz de Betanzos Novo, ten a palabra. O lugar de interese comunitario Betanzos-Mandeo inclúe os principais canles fluviais de Betanzos, os ríos Mandeo e Mendo, da cunca do río Mandeo, englobado na parte final dos ecosistemas mariños e fluvomariños que se atopan na ría de Betanzos. Foi declarada zona de especial conservación, que a máxima calificación que está na legislación medioambiental galega, no corazón da reserva da biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. A pesar das características excepcionais e de alta calidade ambiental, paisaxística, cultural e natural dos ríos Mendo e Mandeo, as administracións públicas están a facer unha mala xestión dos recursos naturais. O problema máis importante é a deficiente calidade das augas. A Consellería de Medio Ambiente admitía no 2014 que detectou peor calidade da auga na ría de Betanzos que na ría do Burgo. O Plan Hidrolóxico da Demarcación Hidrográfica de Galicia Costa, aprobado definitivamente polo Goberno do Estado en xaneiro do 16, advertía do estado deficiente das augas no último tramo do río Mandeo. O saneamento integral das rías galegas debería terse finalizado antes de rematar o ano pasado, en cumprimento da normativa ambiental europea. A Xunta admite que o saneamento integral da ría de Betanzos é prioritario na súa memoria de seguimento das directrices de ordenación de territorio, pero non fixa prazos para a súa rexeneración. Por outra parte, o estado de abandono no que se atopa o porto de Betanzos resulta evidente, especialmente polo deterioro das instalacións portuarias e polas numerosas embarcacións abandonadas ou afundidas no cauce do río que dificultan a navegación. Outro dos problemas da fachada marítima fluvial da cidade, que xa detectamos, traxemos a este pleno, é o peche en varios tramos dos ríos da zona de servidumbre de 5 metros de anchura destinado ao uso público, infrinxindo deste modo o disposto na Lei de Augas, así como o disposto na Lei de Costas. Betanzos Novo presentou varias iniciativas aprobadas, ademais, polo pleno desta corporación, nas que se reclamaban actuacións e medidas concretas ao Goberno municipal e as autoridades competentes, tanto da Xunta de Galicia como do Ministerio de Medio Ambiente do Goberno de España. Non se atenderon ningunha das demandas desta corporación municipal. A todo isto aínda podemos engadir as demandas achegadas desde a Asociación de Amigos dos Ríos de Betanzos para poñer en valor e recuperar estes espacios naturais desde o punto de vista ambiental, fomentando o uso lúdico, educativo, deportivo e turístico. Entre outras medidas, destacamos crear unha campa de varado ou amarre en seco. Betanzos conta con máis de 200 embarcacións fondeadas nos seus ríos en época estival. Un amarre en seco é necesario debido a este gran número de embarcacións e a pouca lámina de agua que ten Betanzos. Tamén invitaría a facer os amaños das embarcacións no amarre en seco e non no río e podería evitar que as embarcacións deterioradas acaben sendo abandonadas no río. Outra medida sería estudiar a posibilidade de instalar un novo pantalán para embarque e desembarque coa finalidade de garantir a accesibilidade para todas as persoas. Instalar sinales de limitación de velocidade, dadas as características do porto de Betanzos e dos ríos Mendo e Mandeo, ao seu paso por Betanzos, pois a navegación no tramo urbano non debería exceder dos 3 nudos. Corrixir a rampla de acceso para baixar e sacar as embarcacións do río. A rampla actualmente existente está mal diseñada, xa que está en curva, e con marea baixa a maniobra moi complicada para acceder a retirar as embarcacións do río, ademais do perigo que representan por estar situada preto dun paso de peóns. Por todo isto, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao alcalde a elaborar un programa de renovación das redes de saneamento máis antigas, implantando os bombeos que sexan necesarios e de eliminación dos vertidos incontrolados no término municipal. Segundo, instar a Demarcación de Costas do Estado e ao Ministerio de Agricultura, Pesca, Alimentación e Medio Ambiente do Goberno do Estado para levar a cabo as seguintes actuacións. Rexenerar a ría de Betanzos e mellorar a calidade das augas dando cumprimento ás directivas europeas, e recuperar a servidumbre de tránsito do dominio público marítimo terrestre no tramo comprendido no termo municipal de Betanzos, dando así cumprimento á Lei de Costas. E terceiro, instar a Augas de Galicia e a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio da Xunta de Galicia a reformar e mellorar as instalacións de estación depuradora de aguas residuais de Betanzos e garantir
a apertura ao uso público das zonas de servidume do río Mendo que actualmente permanecen pechadas infrinxindo a legislación de augas. Cuarto, instar a Portos de Galicia e a Consellería do Mar da Xunta de Galicia a levar a cabo as obras e actuacións necesarias para a adecuada conservación e mantemento das instalacións portuarias de Betanzos, retirar da auga as embarcacións en estado de abandono ou afundidas, crear un espazo de varada ou amarre en seco para as embarcacións, garantindo o mínimo impacto ambiental e paisaxístico, instalar sinais de limitación de velocidade máxima e corrixir a rampla de acceso para baixar e sacar embarcacións do río. E quinto e último, instar ao alcalde a levar a cabo todas as xestións que resulten necesarias para dar cumprimento a estes acordos, dando conta ao Pleno Municipal. Mais nada. Portavoz de Betanzos. Betanzos se dé conta do valor engadido que ten, Betanzos é a comarca, do valor engadido que ten tanto no turístico como no económico o feito de ter a ría saneada e limpa, ese día empezaremos a sacar verdadeiro beneficio de tanto no individual, por decirlo así, como no colectivo da situación privilexiada que temos. Betanzos ao estar situado entre dous ríos e con unha ría, a pesar desa situación estratégica que é boa no tema marisqueo, cousas así, sempre lle digo, empezou a darlle a espalda a ría xa a principios do século XX, que empezamos a apartar a ría de nós hasta que a ocultamos detrás da volta do codo para non vela. É tempo de que empecemos a volver a darlle a cara e a ser nós os que empecemos a tomar o mando da rexeneración da ría. Primeiro, porque turísticamente sería un aporte impresionante para Betanzos. Segundo, porque é de lei e de lógica cuidar o entorno natural máis próximo, sobre todo neste caso. Sabemos, é evidente, e como sale reflexado na moción, que hai cousas que superan o propio Concello, pero, bueno, nós como cabeza de comarca a nosa obrigación é ser a punta de lanza da reivindicación do saneamento e do cuidado da ría por parte das administracións que lles corresponde. Evidentemente, como acabo de expresar, se entende que vamos a votar favorablemente, porque xa non só estamos de acordo ca moción, sino que entendemos que hai que poñer a ría de Betanzos, darlle o protagonismo que se merece e que nós mesmos, como Concello, lle negamos desde hai máis de 100 anos. Hai que empezar outra vez a vela como algo que é noso e non como a praia de Miño ou a praia de Gandarío. A ría de Betanzos é a ría de Betanzos e, como tal, nós temos a responsabilidade de facer todo o posible para mantela nas mellores condicións, repito, non só polo puro beneficio ecolóxico, sino polo posible beneficio económico e que poida sacarse dela tanto no traballo na mesma como a nivel turístico, que, repito, somos un enclave idílico para moitos deportes e moitas actividades que xeran turismo e que xeran beneficio económico. Nada máis, por favor. Portavoz nacionalista. Nos distinguimos dúas partes nesta moción, unha parte se quer máis ambiental e unha parte que podemos decir de obras ou mesmo de obras orientadas cara ao lecer. No punto de vista ambiental da moción, pois obviamente non temos ningún reproche que facer, como todo o mundo sabe, pois vimos manifestando a nosa preocupación sobre a calidade das augas da ría de Betanzos desde hai moitos anos, no pleno polo saneamento, polos verquidos, os verquidos industriais dos que falábamos ainda hai uns puntos para atrás na orde do día, etcétera, etcétera, e no outro tipo de foros no Parlamento Galego, sobre todo, pola calidade da auga e presentando mesmo emendas aos orzamentos da Xunta para por solucións, non? Cousa que, máis unha vez este ano, esta mesma semana, vimos de ver como ignora o goberno galego, non? Obviamente, entón, estamos de acordo en que é preciso actuar, a comezar desde o principio, desde o propio Concello, cos seus fondos e, obviamente, a seguir ca Xunta, mas, un pouco, o problema é o que xa temos falado tamén ao inicio desta sesión plenaria, non? Veñen a fondos da Deputación e non hai actuacións específicas máis alá de
renovar canalizacións, non? A maiores, pois obviamente temos recibido, supoño que como a nós, o resto dos grupos da corporación, queixas continuas e constantes da veciñanza por verquidos da propia rede de saneamento municipal, da estación depuradora, cousas que dependen directamente do Concello, mas a nós nos dá a sensación, non, coas respostas que recibimos cada vez que traemos unha demanda veciñal deste tipo, pois que o goberno municipal pouco menos que nos di que está todo perfecto e que son, como son cousas puntuais e de orixe descoñecido, pois non hai máis que facer, non? E obviamente creemos que negar o problema pois é unha complicación bastante importante a hora de darlle solución, non? Despois na outra parte, no que podemos chamar a actividade recreativa en torno ao río Sarría, nós estamos de acordo obviamente en que é importante manter en condicións as infraestructuras que hai, adecualas ao uso, porque obviamente hai un investimento feito e pois non vamos deixalo caer, como reprochábamos ao falarmos do poso ao principio desta sesión plenaria, mas nós entendemos que a actividade recreativa en embarcacións pois, estrictamente non ten nada a ver con rexenerar a ría e os ríos, e desde o noso punto de vista, como BNG o vemos secundario, importante, o primeiro, o principal é ter o río e as rías en condicións, a rexeneración, aí estamos completamente de acordo, e este é un segundo obxectivo que ten a vir do primeiro, non? Quero dicir, podemos ter unhas, dito de outro xeito, podemos ter unhas infraestructuras portuarias inmelloráveis para a práctica de todo tipo de actividades de lecer, pero se seguimos tendo a ría convertida nunha cloaca, dispensando, pois é absurdo que as teñamos, non? Entón, desde ese punto de vista e desde esa priorización, entendendo cal é o principal e cal é o accesorio no acordo, nós non temos problema en respaldar este acordo e así o faremos, e máis nada. Bien, yo, por lo que estuvimos leyendo, las medidas que piden pues son medidas que ya en algún momento también se nos fueron trasladadas por parte de la asociación ARBE, que la mencionan en la exposición de motivos. De hecho, algunas nosotros pues vimos traslado y algunas, por lo que sabemos, también se estaba valorando y se estaban estudiando. Y evidentemente, lo decía el portavoz de BNG, hay dos partes, ¿no? Pues la parte que exponen, que se va a referir a medioambiental, y la parte un poco de infraestructuras y de obras. Hay que también saber priorizar. Quizás pues prioritariamente nos interesa más la regeneración de la ría de Betanzos, que comentaba antes aquí, no es solo de Betanzos, o sea, la ría de Betanzos lleva el nombre de ría de Betanzos, pero también exige la implicación de concellos también que lindan con esta ría, y que sería importante también que se sumaran a esta iniciativa o a esta petición ya antigua de solicitar la regeneración. Por nuestra parte, evidentemente, ninguna objeción, todo lo que sean mejoras y todo lo que sea potenciar, como decía algún concello, pues un entorno que evidentemente tiene un potencial, para la redundancia, extraordinario y enorme, y desde luego nuestro sentido del voto va a ser favorable. Ben, a importancia medioambiental da ría de Betanzos, como se manifestou por parte de todos, nadie a pon en duda, e que desde a administración, desde todas as administracións, hai que procurar que o seu estado precisamente medioambiental este nas mellores condicións posibles, tamén é unha evidencia. A moción que se plantexa aquí, desde logo que abarca multitude de apartados e é moi ambiciosa, o que xa non sabemos é hasta onde se pode chegar, e aparte de manifestar ya outras administracións as necesidades, pero, bueno, en competencias municipais, pois chega onde chega, e o Concello ten as competencias que ten e tamén os medios que ten para poder solventar algunhas delas. Algunhas das propostas que se fan aquí xa foron trasladadas e foron remitidas a distintos organismos por parte da alcaldía e estánse tratando de solventar, como pode ser o da campa de varada ou as ramplas de acceso, a retirada de embarcacións que están medio abandonadas ou medio destrozadas, tanto na beira do río como se hai algunhas no propio cauce, pero ainda as propias administracións competentes teñen dificultades para poder levar a cabo esas labores. En outros eidos medioambientais, esperemos e desexamos que os plantexamentos que se facían desde Augas de Galicia e aplicando fondos europeos con un plan director para levar a cabo eses saneamentos importantes que precisa Betanzos esencialmente
no carón dos ríos nos últimos tramos e a súa conexión cunha nova depuradora dimensionada adecuadamente para que teñamos unha previsión xa para moitos anos en canto ao tratamento de vertidos, pois que se leve a cabo e que por parte de Augas se cumplan as propostas que se fixeron ao Concello de Betanzos, porque estamos nunha zona prioritaria para poder acceder a eses fondos europeos. Evidentemente, desde este grupo votaremos favorablemente esta proposta, pero, bueno, pois eso, manifestando que moitas das cousas que aquí se plantexa son de un longo recorrido, de un longo tamén calado económico, e en outras xa se está barallando con ditas administracións para poder paliar. O grupo de goberno tamén ten contactos con estes grupos de Asociación de Amigos dos Ríos e con outros grupos medioambientales para poder ir mellorando todas aquelas cuestións que poidan afectar a calidade da auga da ría de Betanzos e con evidencia tamén, como se manifestaba fai un rato, que isto alcanza máis alá que o propio Concello de Betanzos. Hai máis concellos río arriba que poden afectar e a veces afecta e vémolo que hai vertidos ou causas que provocan problemas no cauce do río e tamén ría xa entrando na ría, pois que se nos escapan ao Concello de Betanzos e que teñen que ser outras administracións as que tomen as medidas oportunas, pero que si é verdad que nós estamos na obriga de manifestarlles esa queixa e darlles traslado para que o solventen. Bueno, efectivamente nesta moción, evidentemente, hai dous aspectos. Un é a cuestión ambiental da ría e dos ríos Mendo e Mandeo, e outra a cuestión da infraestructura portuaria, non? Son dous aspectos. Evidentemente, concordamos en que a prioridade debe ser o aspecto ambiental, a calidade das augas, non? A rexeneración, en definitiva, que tantas veces falamos, con varias mocións, creo que o BNG hai pouco presentaba outra tamén neste sentido, é moi necesario, pero non é só que sea necesario, é que é unha obriga legal que se está incumprindo. A directiva europea exixía xa que todas as rías galegas estiveran completamente saneadas. Non estamos pedindo nada gracioso, estamos pedindo que se cumpra a propia legislación a que está sometida o Estado español e a Xunta de Galicia. Cando estamos pedindo recuperar a servidumbre de tránsito, pois tamén é unha obrigación imposta pola Lei de Costas e pola Lei de Augas de Galicia. Son cuestións ambientais, son cuestións de primeiro orden, que estamos, efectivamente, que trascenden ao ámbito meramente local, afectan a outros concellos, pero precisamente por eso a autoridade competente, cando afecta a varios concellos, pois é a Xunta de Galicia, no que afecta ao río, e o mar territorial, as augas interiores, perdón, da ría, e no que afecta a costa, pois ao Estado. Haberá que reiteralo unha e outra vez, porque estas administracións non están cumprindo o que lles obriga a legislación que eles mesmos están dictando. A outra cousa é o tema do porto, que o porto, como sabemos todos, está ao cargo da Autoridade Portuaria Galega, da Xunta de Galicia. O porto tamén ten unha función importante que cumprir, unha función non tan relevante como, evidentemente, ou non tan prioritaria como a rexeneración da ría, pero é unha función importante. O porto ben utilizado pode ser tamén un elemento importante se o conectamos con a navegación fluvial, pois río arriba, Toscaneiros. Hai aí un potencial turístico, un potencial económico, unha posta en valor que deberíamos é unha oportunidade que non podemos desbotar. E para iso necesitamos, primeiro, adecuar as instalacións portuarias, que hoxe son un pouco vetustas, están un pouquiño destartaladas, sacar da río pois todas esas embarcacións que están dificultando a navegación. Como primeiro paso, hai moitas máis cousas que facer, pero este sería o inicio.
estamos recordando obrigas que teñen outras administracións públicas e que teñen que non cumpren. Mais nada. Un comentario que quería facer non é unha emenda de engádega, creo que non vai supoñer maior problema, e sería, porque o escrito queda e o pensado baixe, a resinalización da canle navegable e o reflexo desta encarta náutica, porque a día de hoxe non está reflexada e hai xente que veñen de fora que non saben que poden chegar ao propio Betanzos. E iso, sobre todo, esta última sería interesante porque hai determinado turismo que lle vale eso, vamos. E nos gustaría, os demais van intervir agora, pero entendo que non dá problema. Nada máis. A moción vamos a votar favorablemente con emendas sen emendas. Tenemos que ben sobre a segunda parte da moción que distinguíamos, non llevemos tampouco nada aberrante como para dicir con isto, non? En todo caso, a nos chamaba a atención no debate, sí, todos estamos de acordo en rexenerar a ría, mas ano tras ano, os orzamentos da Xunta o deixan de lado, non, reiteradamente, e xa falábamos antes dos planos de obras e dos orzamentos do Concello, o tema de ampliar a rede de saneamento como referín na primeira intervención. Entón, eu casi xa, por propósito do ano novo, xa que ven aí a volta da esquina, non? A ver se entre todas conseguimos descubrir como nunha cousa na que goberno e oposición estamos de acordo, que pasa, que cable rompe aí para que estando todos de acordo, a quen lle toca gobernar, lle desaparece ese acordo, non? É dicir, non sei se me estou explicando, pero é super curioso. Isto é o mesmo exemplo o mellor que o da P9 da minuto, non? Estamos todos absolutamente de acordo, pero a quen lle toca poñer os euros para facelo realidade sempre se olvida. Entón, a ver se este ano que ven conseguimos romper abrir esa ecuación e ver que leva, non? Chascarrillos á parte, porque xa hai que tomalo con humor, non? O noso voto vai ser favorable e pouco máis que ver. Portavoz Popular. Gracias, alcalde. Bueno, evidentemente nuestro voto va a ser favorable. Me gustaría concretar sobre un posible acuerdo, ¿no?, que acaba de comentar el portavoz de Betanzos en Común. En ese caso, habría que reflejarlo porque estamos hablando de otra administración, la que lleva la inclusión en cartografía. Estamos hablando del Instituto Hidrográfico de la Marina, situado en San Fernando, que es quien tiene competencia. Explicar también otra cosa, para que, en este caso, una zona que sería interesante, no estoy en contra, sería interesante, pero para que eso se lleve a cabo también hay que ser conscientes de que hay que cumplir una serie de requisitos para que, por ejemplo, el tramo de Ría de Betanzos o el puerto de Betanzos sea incluido en lo que le llama un portulano. Entonces, también habría que analizar primero los requisitos antes de solicitarlo por solicitar, lo digo para no quedar mal ante una administración y solicitarlo por solicitar. Hay unos requisitos que me parece estupendo, pero para que si va a quedar por escrito, pues que quede por escrito que nos tenemos que dirigir a la administración competente en este caso. Nada más y muchas gracias. Tan solo unha cuestión na que antes se manifestou, creo que por parte do voceiro nacionalista, e que non me decatei de facer algún comentario con respecto, e é os vertidos que fai a propia depuradora a ría. Ben, eso está revisado periódicamente e analizados os vertidos por Augas de Galicia, polo organismo competente da Xunta de Galicia, e están dando os parámetros despois das analíticas tal e como marca a normativa. Por tanto, non é contar historias da depuradora, sino que son os datos que periódicamente están remitindo á empresa concesionaria e ao Concello. Por tanto, se en algún momento se dirá algunha circunstancia allea, evidentemente que teria que ser correxida, pero que o dato non é ese. Por tanto, os vertidos que se fan desde a depuradora son os que corresponden en base ao procedemento establecido por Augas de Galicia. Ben, é unha moción moi interesante e que pon, de alguma maneira, non sei se pretendendo, poñer o dedo na llaga da cantidad de competencias que aquí se mezclan en Betanzos. Eu dicía non hai moito tempo que estábamos un pouco preocupados aquí en Betanzos porque nos faltaba unha competencia. Realmente xa temos que
un organismo con competencias, non é que tuveramos a competencia, que é a de navegación aérea. Xa temos, xa estamos tranquilos, xa temos na zona de Tiobre, entón agora xa temos de todo. Aquí no tema dos ríos, que evidentemente eu creo que coincidimos todos, que é unha riqueza, pero entre aguas, costas, capitanía, puertos de Galicia, zonas de dominio público marítimo terrestre e Instituto Geográfico, como ben dicía, que ademais el coñece perfectamente como iso, que ademais se reclamou no seu momento. E, bueno, dixéronos que non era axeitada a petición. A campa, para resumir un pouco que aquí expoñen, a campa está solicitada a concesión do terreo, solicitou o propio Ayuntamiento, dado que se a solicitaba a ARBE, pois tiña un canon para pagar, e entonces o que solicitamos desde o Concello, e concretamente o día 9 de novembro tuve unha última xuntanza co xefe da demarcación de Costas, porque aí está Costas, e estimando que en corto plazo tendríamos a concesión dese terreo, e a idea é que despois cederlle a xestión a ARBE, que é o que temos convenido de alguma maneira con Costas. En canto á renovación de redes, bueno, a verdade é que non é solamente as obras que veñen aquí dun pozo, tal, bueno, temos que a Cañota está executada, e se fixe un cambio importante, e había uns vertidos importantes polas zonas das Hortas, os Ángeles, que se montou un bombeo, Alexandre Bóveda, que tiñamos uns vertidos bastante importantes, e que lucharon distintos gobernos. O anterior goberno que nos precedeu tamén había luchado con isto, e, bueno, houve que facer unha calle prácticamente nova para evitar ese vertido directamente nas cascas. Na Cruz Verde, na calle Venezuela, que acabamos de axudicar, pois van ir cambios en acometidas, que tamén hai algúns problemas. Alcalde de Becaría, Tomás da Pena, que acabamos de aprobar agora aquí, pois tamén van melloras no tema do saneamento. Na calle da Cerca, que está para executar, se van a cambiar todas as redes de servicios, unha renovación total. Na calle da Marina e a Plaza, que tamén acabamos de darlle a aprobación aquí para seguir para adiante, pois van todos os cambios. Na calle Castelao se prevé unha renovación total das redes neste plan. En Alexandre Bóveda, como dixen antes, o vertidos nas casas. Bombeos, pois mire, a parte do Camiño dos Caneiros, que van previsto dos bombeos, pois mire, en Alfolí se fixe un bombeo hai 3-4 anos aproximadamente. Se fixe un bombeo nos Ángeles. Se fixo unha millora no bombeo principal da Ribeira, que estaba saturado, ou que montar bombas novas. Estáse facendo un bombeo, como saben agora, na zona de Viños, así para expresarlo coloquialmente. No pasatempo, na zona de Rosque, se montou un bombeo novo, porque había uns problemas aí e se erradicaron prácticamente os vertidos que tiñamos en esa zona. Creo que se están a facer cousas. Se poden facer máis? Pois evidentemente. A retirada das embarcacións, bueno, pois mire, isto é un tema que eu lles podo dicir que tuve aquí durante unha mañán o capitán marítimo e o de Costas, porque lle podo dicir que Portos de Galicia vai hasta a mitad do río. Da mitad do río para lá xe é competencia de Costas. É dicir, e aguas tamén. O sea, que aí é mezclado. Bueno, pois, Capitanía e Costas, pois, dicía, bueno, a ver si ti, a ver si eu, a ver si outro, e ao final, despois de moito falar, pois dicían, a ver se pode sacar o Concello, as embarcacións. Claro. E iso coa súa problemática que ten. Coa súa problemática. O Plan Director de Saneamento, como manifestaba antes o Concellal de Infraestructuras, están neste momento os pliegos preparados para salir a licitación. Digo-lle unha conversa do lunes pasado que mantuve co Director Xeral de Aguas para informarlle tamén como iba o tema da seca aquí e o problema da turbiedade da agua. E creo que os organismos poden facer algo máis tamén, como dicían vostedes. Mire, eu voulles a dar un dato que o mellor algún de vostedes a mellor coñece, posiblemente. No ano 2016, de canon de saneamento, se recaudaron no Concello de Betanzos 216.376 euros. No que levamos de 17, a estimación por onde vai, parece posiblemente que baixe un pouco, en torno a 215.600. E que se dá, ademais, a circunstancia de que, por exemplo, unha cousa curiosa,
que o Concello, o Colexio Público Vales de Villamarín non cobra agua e ten que pagar o canon de saneamento. É dicir, non cobra agua e paga o canon de saneamento. Entón, tamén esperamos que ademais, me consta que están no tema. Me consta que están no tema de facer ese plan director que é moi importante e que dunha vez por todas se saneen a ría. E tamén coincido con moitos do que aquí se manifestou que non solamente ten que ser Betanzos. Aquí temos un flujo de agua para baixo e temos un flujo de agua para arriba. O sea, hai un pouco de todo. Hai un pouco de todo. Pero tampouco vamos a rehuir a responsabilidade que nos corresponde e tendremos que seguir actuando. Señor secretario, que somete a votación. Sométese a votación o punto 9, moción de Betanzos Novo sobre a rexeneración dos ríos Mendo e Mandeo. Votos a favor? A unanimidade. Punto siguiente.